E o cadro de José Ramón Montañeiros non puido rubricar a boa trayectoria da semana pasada con esa vitoria. Caeu no campo do Atlético de Madrid B por 3-1. O primeiro gol de Borja no 45 da primeira metade. É verdade que se eliminamos o primeiro minuto da segunda parte e o último da primeira, iríalle moitísimo mellor Montañeiros. Montañeiros apañou eses goles, este dos que chaman psicolóxicos, e nada máis volver dos vestiarios, este outro, ademais, hai non demasiado afortunada actuación do guardameta. Son minutos importantísimos e seguramente José Ramón non está nada contento de que neses 2 minutos en concreto se recibisen eses 2 goles. O gol de Ferno 46, despois acurtaba distancias o Montañeiros despois da xogada, o colexiado subiaba penalti nesa acción. Agora... Si ergueu demasiado o pé, o árbitro interpreta que golpea aí o dianteiro do Montañeiros, o defensa neste caso, sumado ao ataque. Marcaba Iago Iglesias. Adiviñou o porteiro, estivo a piques de paralo. E co partido aberto no 73 chegaba esta acción na que Batres chegaba aí desde atrás, aí o temos, e marcaba o definitivo 3-1, que deixa Montañeiros con 32 puntos empatado co Deportivo B.